Pois imos ver se hoxe é o día no que o bote marcha do plató camiño, neste caso, de Viveiro, con Xiana, que xa sabe o que é disputar este minuto final, ten experiencia, e se queredes pasar por onde está agora mesmo Xiana, o primeiro que tedes que facer é marcar ese 618-388-087, escribídenos e a vida participar aquí o Atrápame, porque igual levades un bote como o que temos hoxe, 15.600 euros. Aí están. Unha boa cifra que pode valer para darlle asa a ese proxecto de camper de Xiana, inda que para iso terá que acertar 5 preguntas sobre 5 diferentes temas. Os de hoxe son, os que ides ver a continuación, xogaremos con Papa, Pepe, Pipi, Popo e Pupu. Xiana cara de póker, Son moi raras. a ver o que hai dentro, 60 segundos por diante, 100 euros por acerto, e se faz pleno, xa sabes, 15.600 euros que van para Viveiro. Preparada? Sí. Pois moita sorte, Xiana. Vamos alá. E tempo. Papa, de que país era o Papa Xoán Paulo II nado co nome de Carol Boitila? Argentina. Non é correcto. Pepe, na serie El Chiringuito de Pepe, que actor interpretaba a Pepe? Pepe Villuela. Non é correcto. Pipi, como se chama o mono tití de Pippi Langström, tamén coñecida como Pipi Medias Longas? A medio, no. Non é correcto. Popo, de que manga e anime é o señor Popo, personaxe de ficción creado por Akira Toriyama? Dragon Ball. Paramos o tempo. Prácticamente no ecuador do crono, 31 segundos que che restan, e vouche recordar o que nos ven para a segunda volta. En Papa, Carol Boitila, o que é o mesmo Xoán Paulo II, non era de Argentina. Xa. De Argentina era outro Papa, pero o que buscamos aquí chamase Carol Boitila, se che vale para podelo ubicar. Xoán Paulo II era o seu nome de Papa. En Pepe, serie Chiringuito de Pepe, hai un actor que interpretaba a Pepe. Buscamos o nome dese actor. E en Pipi, como se chama o mono de Pippi Langström? A medios non é máis a Marco, Sí, xa. creo, non? Sabía que non. Sí, é de Marco, pero era por decir un mono. Pois tirar algo hai que tirar sempre na segunda volta, aproveita ben os segundiños. A continuación sabremos se Dragon Ball, se as bolas máxicas, é o anime no que estaba ese señor Popo. Preparada? Sí. Ben atenta. E tempo. É correcto. Pupu, de que país é originaria e é o seu prato máis típico a tortilla de millo rechea coñecida como pupusa? Venezuela. Non é correcto. Papa, de que país... Italia. Non é Italia, non é correcto. Pepe, na serie El Chiri... Non é correcto. Pipi, como Señor se... Wilson. Señor? Wilson. Non é correcto. Pupu, de que país é originaria? Perú. Non é Perú, non é correcto. Papa, de que país era o Papa Xoán Paulo II? Francia. Non era Francia, Pepe. Ai, tempo. Tempo. Pero ben intentado, ben lanzadas aí. Esas preguntas, na do Papa, quedamos por Europa, pero non demasiado cerca. Estaba en Europa, pero era Polonia, o país de nacemento de Carol Boitila, de Xoán Paulo II. Jesús Bonilla era o actor que interpretaba a Pepe no Chiringuito de Pepe. E dixéchesme, señor Wilson, Señor algo, non? e daríache... Era o cabalo. 100 euros non, daríache 95, porque señor Nilsson, Nilsson. por unha letra, pero era el señor Nilsson, ese mono tití que acompañaba a Pippi Langström. E a pupusa é típica do Salvador. O que é o mesmo, un acerto, 100 euriños que sí que marchan con Xiana para Cobas e para Viveiro. Ben xogado, Xiana, foi un placer. E nós aquí seguiremos no próximo Atrápame con máis cartiños no bote. Hai 15.900 euros que agardan por vos. Vémonos. Ata a festa!